O rei mandou apresados, pero obrouse un milagre e abrironse as portas da cadea e puderon fuxir, sendo perseguidos polas tropas do rei. Tras cruzaron a ponte, esta derrubouse ao paso dos seus perseguidores. E como castigo polo apresamento dos discípulos do apóstolo Santiago, unha onda terrible de auga asolamou as terras do rei de Tiro, sendo esta a primeira ermida construída tras a destrucción das terras do rei de Tiro e dos seus templos pagáns. En canto a Raíña Lupa, a súa lenda espallouse por toda a contorna, por toda Galicia, atopando en distintos lugares, e conta a lenda que está enterrada aquí en Galicia, nun monte de Galicia, concretamente, aí mesmo en frente, nun monte Pinto, nun lugar chamado o Campo da Raíña Lupa. E segundo conta esa lenda, a raíña está enterrada baixo unha lousa con 7 millóns na cabeza e 7 millóns nos pés. Verdade ou mentira? Que non sabes? Que conste que dentro dos mitos e das lendas que mesturan realidade e ficción é moito máis probable a existencia da Raíña Lupa que o feito de que o apóstolo viaxara desde Palestina a Iria en 7 días e a bordo dunha barca de pedra, vamos. E digo volo eu, que podo facerche con esta man un xersei e coa outra fago chundol, non é? Pero esta tamén é a noite dos humanos, a noite na que aflora os instintos primarios, a relación do sexo, o peso, a fertilidade, pero tamén a cura dos enfermos, desfacerse do vello, do usado, do que xa concluíu o seu traballo, para que non o siga a laboura. Estamos buscando o dono destas terras. Queremos atopar a Raíña Lupa. Pois foi a que aquí non. Pois dixéronos que vivía preto do mar. Estamos a beira do mar. Quen son? Somos Anastasio e Teodoro, discípulos de Santiago, e traemos o seu corpo no carro. Andamos na procura dun lugar para soterrar o apóstolo. Pois ir en busca do rei de Vigo, daremos un lugar para soterrarlo. Nós estamos buscando a Raíña Lupa. Quen conta esa historia? A dona destas terras son eu, Lupa. É vostede, a Raíña Lupa. Raíña. Viúva sellada dun nome de linaxe. Pois antes debe desnaquizar todos os ídolos paganos. E deixar de adorar o demo para soterrar neste lugar o apóstolo. Algo máis, veña, ir en busca do rei de Vigo. Se non queredes esperar sin cachola, como esa que van a matar do pueblo. Vamos por todo. No! Debe de andar unha manada preto. Ai, detrás da pedra. Como vamos a hacer? Vamos! ¡Ella! Entonces, ¿qué ruido? ¿Qué queres que oiga? Omar, asóltame o brazo, non me vas a arrancar. Ai, no. Ai, pero que se vi outro día. Pero como vas vi outro día? Ten que ser hoxe no equinoccio, que non fai efecto. Veña, suba a pé. Ai, eu non sei. Por que non me fastidio? Si, o que me faltaba. Eu sabes que non me máis que te fides a bomba. É que día que ten problema, non teñas medo, suba a pé. Bueno, vale. ¿Qué es lo?
Carmen, Ai, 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 que sabe para as costas. Vai gañar, vou. espérame! Pero non queres que me contra? Iso é a frutadinha. Non temos todo o día. Esta noite tens que probar. Ai, caramba, que esta noite, como se chegou o Manolo? Tens que probar, que non sabemos o que vai ser. Eu creo que prefería o rito das 9 horas. É verdad, tens que desfregar de nove veces. Ai, unha boca pasa variante, pero está formamos. Ai, ai, ai. A auga é outro dos elementos moi importantes desta noite, o volume e os centros da terra. Nesta noite recollese auga de 9 fontes, 9. Auga que purifica, auga que dá vida, auga que fertiliza a terra e a muller na procura do filho, o rito das 9 gotas. Verá que ven ese hombre. ¿Qué pasa ahí, hermano? Tú sabes que intereses tener está agotado por muerto maldito, encantador o cabello. Una mujer bárbara, bella, fea y cruel, exhibió cruelmente este pobre reino de Galicia, las artes diabólicas. ¡Qué inhumano! Cuando el animal se salvase, él la miraba solo, purificaba la carne con su amante. Ella, es invisible, yo no quería, transformábase en diversas formas. Probaba de noite, de día, tantos menos podía, e coa carne e a sangre, aquelas pobres, inocentes criaturas, impiña a súa vida. Segue por estes lados. Viviu nesta terra cerca de 70 anos e durante ese tempo estivo fixo tantos estragos tanta desgraza que metade do reino quedou despomoado. Viva, non está viva. Falta do sangue humana esgotada entre eses venenos as súas propias mans, pero se está morrendo, non está digestando. De morrer de morta mala. Maldigo tus pasos, aqueles que van facer que ti, desgraciado, morras antes humano. Crece, busca tu cultura. Vas a pasar por una boca con tanta dignidad. O si no, si se pudo conseguir mi vida, I'm not a fool. Vai, tu começar a passar a vida atrás. Vai. Vamos aqui. Tu passa a vida berrando, de verdade. Eu preciso o divórcio do serviço psicológico, já. É um fantasma, não é? Quero dormir, se quero. Isso, está bem. Então não é pressão um pobre pastor. Para que nos dar a ver uma lápida grande, para poder tapar seus sitios. É por as noites. Pode tapar-se com a lápida grande e dorme abraçado ao pobre homem. Isso não é nada, é? Que pelas manhãs ergue-se e não deixa o pobre pastor pechado. Non sabedes como se olha esa herida que se pobre homem por toda a cultura.
eles na quinta pasado, converteu un filho, que abou na terra para que pueda seminar un novo fruto. Por iso queima de pelos de labranza vellos, desgastados de facer o seu traballo. Pero os animais tamén participaban, Os animais, aqueles que estaban enfermos, pues participaban para curarlos. E aqueles que estaban sanos, pues para que se estabilizando. Pero, por riba de todos eles, está o Filho dos Fillos, o Espírito libre dos enfermos, o Fillo do vento. Axudaron a